Boas tardes a todos, moitas grazas por vir. Para nos é, bueno, un placer que este aquí con nós para a Biblioteca de Galicia Miguel Anxo Prado, cerrando esta última sesión deste ciclo, deste pequeno ciclo que quixemos dedicar aos ilustradores, non? A linguaxe visual impresa, porque desde a Biblioteca de Galicia consideramos que merece estar aquí, merece estar no noso 10º aniversario. Bueno, para nós é, como digo, un auténtico placer que este a Miguel Anxo pechando este ciclo, que no que nos acompañou Xosé Tomás, Laura Romero, Iria Riba do Mar, o venres pasado David Pintor. Así que quen mellor que Miguel Anxo para esta nova sesión. Eu creo que un dos ilustradores máis recoñecidos nacional e internacionalmente, un dos máis premiados. Bueno, eu creo que eso, autor de cómics, ilustrador de revistas, de libros, de animación, creador eu creo que unha das iconas gráficas dunha xeración de galegos, como é o Xabarín da TVG. Entón, de obras de animación tan preciosas como de Profundis, así que nada, simplemente hoxe vainos falar especificamente do cómic, do proceso de creación do cómic, que polo que eu lin nunha entrevista é unha das áreas que máis lle gusta, non? Porque lle permite controlar todo o proceso, non? Desde o guión hasta a parte gráfica, incluso a documentación previa, o traballo de documentación previa que hai que facer. Entón, nada, deixo-vos con Miguel Anxo e nada, de novo, grazas, Miguel Anxo, e a disfrutar da súa charla. Moitísimas gracias, Noelia. Bueno. Moi boas tardes. Como temos a distancia abonda, vou aproveitar para falar sen a mascariña, que así ademais... O traballo aos técnicos. Está ben de son así? Sí, perfecto. Bueno, pois efectivamente, como decía Noelia, eu vou vos falar de banda deseñada, de cómic, por dúas razóns. Unha, ela decía que do que máis me gusta. Bueno, do que fago é, con moita diferencia, o que máis me guste. Se me tivese que autodefinir, me definiría claramente como autor de cómic. O resto das actividades son, pois bueno, posibilidades que foron xurdindo, unhas veces en paralelo, outras veces previas, ás que non penso renunciar, nin moito menos, pero que onde me sento xenéticamente ao 100% é cando me expreso a través da banda deseñada do cómic. Dentro deste ciclo de ilustración, comentáballes que preferiría, pois eso, falar de banda deseñada. Unha, porque normalmente é un tema do que se fala menos en este tipo de ámbitos que de ilustración, de libro ilustrado, que ten feito un percorrido xa, pois, moito máis longo, ten incluso desenvolvido unha capacidade de penetración, é dicir, cando pensamos en libro ilustrado, xa non pensamos únicamente en libro infantil, en libro dirixidos máis pequenos, senón que dende hai moito que entendemos que hai libros ilustrados magníficos destinados a un público adulto. É máis, é posible que a día de hoxe as porcentaxes estean a niveis xa moi equilibrados e que haxa unha produción de libro ilustrado adulto pois tan numerosa e importante como para as idades máis pequenas, máis novas. O mundo da banda deseñada é, por un lado, é posible que moito máis entusiasta, é dicir, o lector, a lectora de banda deseñada soe ser un lector moi motivado, moi cómplice. Normalmente, ademais, é un perfil de longo percorrido, é dicir, xente que leva moitos anos lendo banda deseñada, que de algún xeito durante os anos 70, 80, foi incluso desenvolveu un traballo
de proselitismo case, non tentando convencer aos seus compañeiros na universidade, aos seus amigos, noivos, noivas, do estupendo que era o cómic. Pero despois, digamos que de portas para fora de ese grupo de convencidos, o coñecemento do medio pois é máis acción, en España en concreto, a creación do Premio Nacional. A creación do Premio Nacional supuxo de repente poñer no escaparate unha obra cada ano que comezou a provocar no público a mesma reacción, sin chegar a esas cifras, pero que podían ter outros premios literarios, non? Como de repente, pois esta novela é o Premio Planeta. Bueno, pois xa sabemos que o Premio Planeta o compra e o lee moita máis xente da que leería a cifra de lectores, digamos, habituais, é dicir, moita xente, o único que lea ao cabo do ano é o Premio Planeta e un par de cousas máis. Eso nunca tivo cómic. O cómic nunca tivo público, como din na aldea, venideiro. É dicir, deste de pasaba por aquí e me levo este... Non. Eso era prácticamente imposible. Entón, o mundo dividíase entre conversos e non conversos. Entón, ou non se lía cómic, ou sí que se lía cómic. Entón, o Premio Nacional conseguiu que en España xente que non lía cómic lera primeiro os premios nacionais, entón, leu o primeiro, do primeiro ano, do segundo, terceiro, acabou dicindo, pois non está tan mal isto, e bueno, seguramente non se converteron en lectores asiduos e entusiastas, pero sí que foi despertando unha relación, pois bueno, máis normalizada. E despois, falábamos xusto agora, antes de vir para aquí, cando inventaron esa etiqueta maravillosa que foi a novela gráfica. Que o de sempre, un pouco máis gordo, pero sigue sendo o mesmo. É un cómic, é unha historieta, é un tebeo, pois bueno, o que sí, foi pasando o tempo, estamos no século XXI, os autores temos máis ambición narrativa, máis experiencia tamén herdada, é dicir, estamos liberados xa de moitas das limitacións que impuña en principio o cómic desde un punto de vista estrictamente comercial e tal. Entón, bueno, coa narrativa gráfica, coa novela gráfica, os medios de comunicación perderon medo a falar de cómic e xa non era algo tan estigmatizado. Entón, empezamos a ver primeiro unha columniña no País, despois unha sección, Álvaro Pons regularmente facía crítica e comentarios, despois do País o Mundo, tal, non sei que, en página 2 de cando en vez se fala dun cómic e non dun xeito así, pois, bueno, un pouco como de marciano que aterriza e aparece aquí no medio da leira, sino, bueno, é unha proposta editorial máis. Entón, bueno, a verdade é que nese sentido sí que as cousas foron mudando. Pero eu creo que unha das cousas que máis nos achega un medio a nós, e me incluo xa como consumidores, é coñecer, inda que sexa de xeito rudimentario, como funciona. Entón, por eso tiñan tanto éxito programas, pues bueno, como aquel de Garci para falar de cine, claro, cando de repente nos explican, claro, como se fai un traveling, ai, non, é que aquí, é que John Ford, claro, colocaba, e mira, aquí... Entón, de repente, cando empezas a entender ese intramundo da producción desa obra artística, sexa unha novela, sexa un cómic, sexa unha película, eu creo que incluso a nosa capacidade de comprensión tamén se estimula e se favorece. O que vos vou contar hoxe é o proceso de creación de Ardalén, foi precisamente o libro polo que me concederon o Premio Nacional. Os editores, os de marketing das editoriais, xa sei que si se enteiran, mañá mesmo, bueno, mañá no, que sábado, e non van a estar traballando, pero luns me mandarían correos electrónicos ou WhatsApp dicindo, home, pero falas dese libro que xa ten 8 anos e non falas do último que... Bueno, pero, por un lado, este o teño moi ben dixerido e sei moi ben
todo o proceso. Eu son moi lento, como xa veredes agora que vos explicarei, moi lento de procesar. A min lévame tempo tomar decisións e tal. Entón, incluso cos meus propios libros, necesito despois un distanciamento para poder falar deles. É dicir, pasei 2 anos e pico facendo o último, entrego o prelo, publícase, tal, funciona, entón, dentro de 2 ou 3 anos poderei empezar a falar del porque terei algo de perspectiva. Pero polo de agora, para min, é simplemente o último bolo de pan que saiu do forno, non? E entón, bueno, o título da presentación é ben explícito, da primeira nota ao libro. Vou vos tentar contar ese proceso para que vayades vendo como se vai construindo e aclarando que eu diría que se cadra un 70, 75, 80% do que vos conte podedes máis ou menos consideralo común aos procesos que siguen prácticamente todos os autores, todos os creadores de cómic, e despois hai unha porcentaxe de manías persoais. Cando me lembre, pois xa vos sinalei que eso é unha tolemia miña particular e que para nada forma parte do método máis ou menos aceptado pois pola profesión, non? Vos decía que son lento. Todas as miñas historias, absolutamente todas, comezan como un conto destes tradicionais. Hai moitos anos. Entón, hai moitos anos, a mí me pasa algo. Escoito unha nova na radio, ou vexo algo na tele, ou estou lendo un libro de alguén e hai unha frase que me chama a atención, ou unha situación, ou teño unha experiencia persoal, ou un amigo me conta algo, tal, bueno. Eso queda aí. Eu ando, pois, bueno, antes con máis, agora levamos que xa o móvil, que xa a tablet, que xa nos sirve. Antes andaba sempre con papéis e con algo para escribir e eu facía anotacións, un esquemiño, un debuxiño, 4 palabras, tal. Ese material sistemáticamente remataba perdido. Claro, eu chego a casa, valei os petos, tal, e teño que lembrarme de levar isto despois para arriba, ou de, non me lembro, acaba tirado o lixo, ou acaba metido dentro da novela que estou lendo e despois me esquezo que quedou ali. Bueno, pois isto, non sei por qué, unha tarde de agosto de 1993, a min se me deu por escribir un poemiña. Son as 2 versións, primeiro a versión máis cocha, con rayas, tachóns, tal, non sei que, e despois a segunda, que bueno, non é que sexa unha cousa así como de arte final, pero ten xa poucos tachóns, hai así unhas cantas notas, tal, e incluso xa lle poño a data para, bueno, agosto de 1993. E aí, desaparece. Acaba metido nunha carpeta de algo, van pasando os anos, entón remato un libro, de feito remato de facer de Profundis, remato de facer, pois eu creo que unha historia con Neil Gaiman, un escritor británico, o de American Gods e tal, e teño que pensar en facer a miña seguinte historia, o meu seguinte libro. Empezo a darlle voltas a idea da memoria, a memoria como casi reserva última da nosa individualidade. Empezo a darlle voltas a esa idea de somos o que lembramos. Empezo a tomar notas e a xuntalo, bueno, con lectura. Sábato, de Bioy Casares, de Borges, tal, non sei que, moitos dos meus referentes. Entón, de repente, lembro, ai, eu escribira algo. Entón, vou tirando, ai, era un poemiña, tal, onde estará? Bueno, perdo 3 tardes seguidas no estudio, abrindo carpeta, desespero, pregunto a miña muller, co cal se cabrea máis, pero que me preguntas a min onde poste as cousas? Bueno,
pero non sei por se ouviras, tal, non sei nin de que falas, bueno, volvo a mí. Ás veces atopo. Entón, se o atopo, pois, xeñal, normalmente non o atopo. E se non o atopo, vou tentando reconstruir a lembranza que teño e é super frustrante. Porque a idea sempre é, era moito mellor do que ahora lembro. Entón, era, fixen un bosque, era un debuxiño, pero era carayudo. Ou era unha idea, pá, cando atopas é a pura realidade. Ah, pues mira, non está mal, vale, sí, era isto. Entón, aí o famoso poemiña falaba dun náufrago que lembra varios naufraxios ao longo da súa vida e ao final de todo o poema o que nos ven dicir é e todo isto son as lembranzas de alguén que nunca deixou os cumios do monte no que naceu. Entón, esa idea da memoria pervertida e, por tanto, dunha idea de identidade tamén alterada. Eu teño que decir que me movín en moitos rexistros, no humor, na ciencia ficción, tal, pero o que me leva a min a mitade da vida é esa fronteira difusa do realismo máxico. É dicir, xogar cos elementos máis ou menos da realidade banal e buscar o xeito de torcelos de tal maneira que nos cree unha certa sensación de inquedanza e que nos axude a replantexarnos cousas, inda que sexan tontas e moi simples. Entón, esta idea de partir como partía de idea de memoria con identidade e despois de esa identidade e desa memoria alterada, xa me gustou. Entón, empecé xa, a partir de aí, a desenvolver o asunto. O seguinte paso sempre é abrir un caderniño destes. Incluso con tablet e con todo, eu me vou facendo, de feito, cando os atopo, estos son os Miquelrius, se cadra algún de aquí lembra estes caderniños, moito me temo que os menores de 40 nin saiban do que estou falando, pois estes caderniños da casa esta Miquelrius había pautados, doble pauta, pauta ancha, pauta estreita, cuadriculados, de folla blanca, limpa, grandes, pequenos, xa vedes que ten unha pinta de caderno de contable, porque parecen deso, de botar as contas da tenda, non? Entón, estes son os máis pequeniños que facían, que despois, as Moleskine é, pois, como, non sei, como a Harley Davidson das motos, non? Unha moto, unha Harley Davidson é unha moto, pero en plan deschabao, pois unha Moleskine é isto en plan pijo. Eu teño algunha Moleskine, que non se dea ninguén por aludido, porque non falo mal das Moleskine, o que quere dicir é que a mí este puntiño gustame, porque xa vedes as esquinas se lles van despeluxando, o lombo este de tea se vai desfacendo, tal, bueno, ten un certo encanto así na súa decadencia. Entón, no caderniño, eu empezo xa a notar, ese sí que vai conmigo durante todo o tempo, e aí vou tomando notas de ideas de diálogo, ideas de situación, de desenvolvemento da historia que quero contar. En concreto, en este caso, no caso de Ardalén, chámame moita atención, porque xa contemplaba moitas páxinas e xa colocaba, prevía que isto se iba a ir moi ao final, e xa vedes que numero aí, 112.1, 112.2, bueno, non sei eu como facía esa prospección, non? E son eso, anacos de diálogo, situacións, tal, para ir tecendo toda a historia. Durante ese período, manía personal. Adoito a non facer ningún debuxo. De feito, impóñome non debuxar. E explico agora a manía personal. Para min, a escritura é un exercicio basicamente intelectual, teño que, primeiro, saber que quero decir, despois codificalo, convertilo en linguaxe escrita, e ademais, non só en linguaxe escrita, senón, ten que funcionar correctamente, xa non desde un punto de vista gramatical, sintáctico, senón que ten que funcionar para o que está sendo concebido, é dicir, como diálogo, neste caso de cómic, ten que ter unhas extensións determinadas, ten que utilizar unha linguaxe determinada, entón,
todo ese esforzo non xurde dun xeito natural. Eu debuxo, sí. Para min debuxar é un xogo. Foi desde que era un cativo sin dous dedos de frente ata o día de hoxe. Para min debuxar non é un esforzo. Co cal, a primeira experiencia que eu tive nos meus primeiros libros era que a historia acababa condicionada polas cousas que eu iba debuxando. Porque, claro, debuxaba unha nave espacial. ¡Oh, que carayuda queda esta nave espacial! Pois teño que meter unha nave espacial. Debuxaba un vello. ¡Oh, que chulo queda este vello! Pois teño que facer un personaje. Entón, dixen, non. Desta maneira estou traizoando sistemáticamente a idea do que estou facendo. É dicir, aquí non estou exercendo de pintor, non estou exercendo de ilustrador, estou poñendo o debuxo ao servicio dunha historia. E, por tanto, a que ten que mandar a historia. Moitos dos meus compañeiros e compañeiras non teñen ese problema, van facendo debuxos, escriben tal. Eu, no meu caso, optei por esa especie de medida preventiva e me impoño non debuxar. De todos xeitos, de Bilbao a Bilbao non son. Entón, de cando en vez, se me escapa así algún debuxiño. Por pura curiosidade, o personaxe malencarado masculino ali superior, Tomás, ese foi o primeiro debuxo que fixen del e así quedou, porque non lle toquei, pero o femenino, que esta foi a primeira versión que fixen de Celia, a taberneira, e nada, foi cambiando e, de feito, todo o resto dos personaxes se foron alterando. En principio, o que medra ese caderniño e, sobre todo, moitas follas nas que vou facendo notas e todo isto, sempre manual, manuscrito, necesito o papel, hasta que teño xa a sensación de que teño unha idea global da historia que quero contar. Como se vai desenvolver, como vai comezar e como vai rematar. Entón, cando teño eso, xa me poño a escribir e aí sí que ordenador e guión, pois bueno, como son calquera guión de cómic ou incluso cinematográfico, diferencianse moi pouco. Eu, ás veces, por puntualizar, simplemente diría, eu creo que o guión de cómic está un chisquiño máis perto do texto teatral. Son diálogos con acotacións. No caso do cine, hai moitas anotacións que son de tipo técnico, eso, paneo, non sei que, un traveling, pavo. Normalmente, sobre todo, cando escribes para ti mesmo, eu non necesito darme ese tipo de indicacións. Entón, normalmente, o que fago son descripcións do que quero que reflexe o ambiente e tal, ou da situación anímica dos personaxes que van desenvolver eses diálogos. Entón, bueno, vou desenvolvendo o guión hasta que o teño rematado nunha primeira versión. Cando xa teño a V1 é cando considero que estou liberado do compromiso de onde vou estar. É certo que durante todo ese tempo da escrita, claro, a cabeza foi funcionando e foi imaginando eses personaxes que falan, eses personaxes que están en esas situacións, entón sí que se van pues bueno, definindo moito máis claramente. Comeza aí, para min, un traballo de dúas vías, unha é a dos personaxes e outra é a dos escenarios, os espacios. Neste caso, é unha historia que basicamente se desenvolve nos altos, poderían ser os cumios ou do Courel ou dos Ancares, nunha aldeíña, en catro casas pois por alá, por Doiras ou algo semellante. E entón, pois bueno, esta é a casa do protagonista principal, de Fidel, e comezo a facer debuxos de como eu imagino esa casa. Manía persoal. Na medida do posible, non me gusta utilizar documentación fotográfica ni nada disto. Pero, cando teño alumnos, les digo, isto é unha tontería como a copa dun piñeiro. É dicir, vos utilizade toda a documentación que necesitedes. Eu, a mí non me gusta porque o que me produce placer é debuxar eu. A mí o que me produce placer é debuxar a miña casa. Eu debuxo a casa que me apetece. O carballo
e o retorzo como a min me apetece tal, pero é simplemente por unha cuestión de gozo, de actitude persoal respecto do proceso de debuxo. Entón, bueno, eso, vou debuxando e se van definindo os personaxes nesas dúas vías. Como todo isto foi antes de etapa COVID, normalmente, se estamos traducidos e tal, soe tocar viaxar bastante. O sea, un libro e, pues bueno, xa en Alemania, toca facer algo de promoción en Alemania, xa tal, non sei que. Aquí se me cruzaba, ademais, coa promoción da película de Profundis, co cal acabei indo a Corea, a un festival de cine en Corea. Entón, escollín xusto eso, porque mola moito poñer aí o papel do hotel, non? Do chompun, tal, non sei que. Por certo, fun engañado, dixeronme que era un festival en Seúl. Eu cheguei ali, meteronme nun coche e empezamos a tirar millas. Eu vi a Seúl que iba quedando ali, entón preguntei, pero mira, non era en Seúl? Máis ou menos. Bueno, estábamos a 200 kilómetros de Seúl. Vale. O sitio era maravilloso, eso sí. Pero, entón, pues eso, as tardes do hotel son longas, entón, pues, se non che gusta moito o deporte, como é o meu caso, acabas... pues non podes ver nin Eurosport nin nada disto porque non che, então, bueno, pues sigues facendo debuxiños, sigues facendo tomando notas e sigues desenvolvendo. Vedes como cada vez se vai complicando un pouquiño máis a cousa. Cando xa empeza a ter claros os personaxes, empeza a pensar en como vou resolver a historia finalmente xa a nivel de páxina, nova manía. O 90%, 95%, 99% da xente que se dedica ao cómic desenvolve un estilo persoal, co cal acaba sendo identificable e é o que temos todos na cabeza. Cando, se pensamos en Ibáñez, bueno, claro, Ibáñez. Se pensamos en Hergé, Tintín, Uderzo, Asteris, bueno, eu en eso... Fun unha auténtica pedra no zapato para os editores, cada vez que facía un libro novo, eu dicía, bueno, se este libro é de ciencia ficción, conteino así, pero se isto é unha comedia costumbrista ou tal, non podo contar co mesmo tipo de debuxo. Por que non, se todos os outros o fan así? Bueno, pois porque a min non me funciona. Entón, eu vou tentando atopar cada vez que teño unha historia, o xeito visual, o xeito gráfico, que a min me parece que se adapta mellor ao que quero contar. Quero pensar que as máis das veces acerto, pero teño experiencia de que non sempre. O meu libro, o anterior, é dicir, o último non, o anterior, Presas Fáciles, que o fixen a raíz de todo o escándalo das preferentes e dos desafizamentos e tal, era unha historia para min tan escura e ademais tiña estrutura de policíaco e tal, que dixen, non, isto non pode ser en cores. Ademais non quero ser complaciente co lector, quero que o lector estea vendo casi como se fora xornalístico, non? Que non poda quedarse aquí dicindo, ai, mira que viñeta máis bonita de Miguel Anxo, tal, non sei que. Bueno, pois farteime de escoitar cada vez que facía unha presentación, que iba a un salón do libro, está moi ben o libro, sí, que pena que non fora en cores. Vale, ben, bueno. Non sempre tocas a tecla que ao final é a correcta. Pero bueno, vou facendo ese traballo de procura hasta que de repente un deses, este é un debuxiño así, pequeniño, e según o fixen, dixe, ah, esto, así é como quero contar. Entón, aí onde decido, pois vale, non vou utilizar a tinta para a liña é de lápiz graxo, pigmentado, pinto por enriba con acrílico, o acrílico como é un tipo de pintura que se dilúe en auga sobre ese lápiz pigmentado que ten parte de graxa, non cubre totalmente, co cal non o tapa, non tapa o debuxo que está debaixo, bueno, matízase moi ben, bueno, gustábame o resultado e así decidín realizar o libro.
A partir de aí é como unha bola de neve que alcanza unha especie de masa crítica, entón bota a rodar, xa vichedes todas as voltas que iba dando a moitos dos personaxes, tal, non sei que, unha vez que chego a ese estado xa no que teño claro, ui, como quero debuxar, de repente os personaxes, aí xa son os dous personaxes femeninos principais, a muller que chega de fora da aldea e a taberneira, entón, a partir de aí xa, o resto dos personaxes normalmente teñen unha única versión, porque é como se me quitaran unha venda dos ollos. Entón, bueno, esta é a Xana, que é unha especie de fadiña que acompaña a Fidel, a tía de Fidel, o médico do pobo na súa infancia, e, bueno, xa van xurdindo de xeito. Vedes que incluso moito máis limpo, non se nota que xa non hai ese traballo de procura, non? Que vou casi directo a onde quero ir. E normalmente comezo a elaborar material que a min me axude a desenvolver a historia. Neste caso, ademais, que era unha historia moi longa, 256 páxinas, con continuos saltos no tempo cara a infancia do personaxe, cara unha suposta vida en ultramar, volta á aldea, tal, pois, para tentar manter, non son obsesivo neso, o que se chama en cine o raccord, pero para intentar que sexa coherente abondo como para que ao lector non lle chame a atención o desaxuste, non que non diga, pero a casa do médico non estaba pegada á taberna. E aquí, como é, entón, para non perder aí o control, este é un planiño da aldea, a casa de Fidel, ali arriba, que xa vimos, a taberna, que é ese edificio de aí abaixo, a igrexa, que está lá ao fondo, esa casa un pouco máis coidada que ten finca arredor era a do médico, hasta que chega a Guerra Civil e tal, bueno, e así, digamos, teño xa unha especie de plano polo que facer discurrir aos personaxes. A taberna, hai un montón de páxinas que transcurren na taberna. A nosa memoria é moi curiosa. É moi curiosa. Cantas lámparas había na taberna? Alguén se fixou? Non. Había un teléfono. Ah, carallo, vichedes o teléfono. E onde estaba? Ese lado. E así, os nosos ollos e o noso cerebro rexistra de xeito moi selectivo. O teléfono é algo importante. Vou rexistrar onde está. Aquí non está indicado, pero o que está enriba é un reloxo, cousa que tamén nos queda gravado a lume. Entón, o reloxo está enriba do teléfono, e o teléfono está nun dos laterais do mostrador da taberna. Despois, a disposición dos elementos que hai aí, nos quedaremos coa cafeteira grande e, como moito, coa caixa rexistradora. O resto xa non importa. Entón, isto a min me axuda, pois eso, a lembrar que son cinco divisións para os caixóns e tal, que o teléfono está ali, que hai unha porta entre o teléfono e tal, bueno, este tipo de cousas. E despois veredes por qué este o fixen moito máis adiante, cando xa levaba como 40 páxinas da historia, que son os andeis que hai na casa de Fidel. Hai dous mobles, entón, un é ese con tres andeis e outro é este con 4 andeis. E aí, o mesmo, se levo para atrás, con que vos quedáchedes? Cos libros, a disposición dos libros. Non hai libros, pois xa está. Pero hai unha estrela de mar, hai unha buguina, unha caracola, hai unha radio, e aí xa depende de as querencias de cada un, haberá quen se fixe no farol ese mariñeiro que hai nun dos andeis, e haberá quen se fixe, pois, no barquiño que está... Non, eu creo que non. Ese tipo de cousas xa pasan máis desapercibidas. Cando xa teño todo eso elaborado, comezo a facer a planificación. A planificación
Isto é un din A4, o que o vulgo chama un folio, que non é un folio, que é un din A4, pero bueno. De feito, xa non hai folios. Non os busquedes que non hai folios. Pero, e nese din A4, neste caso, facía planificación de 4 páxinas. Vos imaginades, son debuxos moi pequeniños. Fagos moi pequeniños para evitar a tentación de facelo moi detallado e de liarme a meter moito debuxo que despois non vou precisar e, de feito, que vou ter que repetir en grande, e porque, ademais, así teño unha visión de conxunto de grupos de 4 páxinas ou tal que me permite ver tamén como funcionan de xeito continuado. E aí é onde planifico, pois, xusto a disposición, os encadres, todo o que ten que ver, pois, eso, coa posta en escena da historia, e onde podo ir calculando, aquí xa é unha cuestión de experiencia, claro, os espacios que vou precisar para incluir os textos dos diálogos ou dos textos diexéticos que poda precisar. E, cando xa comeza a traballar, sí que hai momentos, é dicir, a min gústame debuxar manía. Normalmente o proceso é planificación, debuxo a lápiz, debuxo a tinta e cor. Entón, eu intento debuxar, cando é a tinta, en este caso, estes lápices que utilizo eu son os... axúdame, Fran. Os polícromos de Faber-Castell. Son lápiz de cor con moito pigmento. Entón, unha vez que faz un trazo, eso non se borra. Entón, por moito que lle deas despois con a goma ou tal, queda xa unha marca moi, moi nidia. Pero volvo a decir, de Bilbao, Bilbao non son. Entón, de cando en vez, cando teño de repente, bueno, un picado no que a tía de Fidel está metendo os cartos do tugurio que ten nun caixón. El está vendo un libro de mapas. Bueno, vale, vamos facer un debuxiño para telo claro antes de facer o debuxo original sobre a páxina. Entón vedes que se corresponde con esa terceira viñeta. Bueno, as outras non me parecían tan comprometidas e bueno, o normal é, pois eso, que as debuxe directamente. O proceso, neste caso, neste libro, non sempre traballo así, pero foi, como vedes, eso, o debuxo en negro, que é o do lápiz principal, e despois valoraba con brancos e algún toque de cor que en algunha outra páxina se verá mellor. En realidade, ese traballo posterior non servía para nada. Para nada. Pero a mí me gustaba este momento, este paso, que vía o debuxe con aí unhas cantas luces e tal. Bueno, resultábame bonito. Pero despois, claro, quedaba cuberto de pintura e perdíase por completo. Vedes que hai xa algún toque de cor, bueno, coa luz vese menos, pero hai algunhas tonalidades na roupa da taberneira, no paisaxe aquel nocturno inicial. Sobre ese traballo a lápiz, facía unhas augadas xerais, xa vedes que moi pouco controladas, é dicir, eran grandes brochazos de cor, que cubrían, ademais, non me importaba que traspasaran os límites dos volumes que definía o propio debuxo. E xa despois, pois, bueno, un traballo normal de ir aumentando o impasto, é dicir, a cantidade de pintura que vai tendo o pincel, e incluso deixando xa que vayan xurdindo texturas, porque traballei con eso, con moita masa, non? Con moita cantidade de pintura. E este era o aspecto final que tiña unha páxina. Levo desde 82,
eu creo, pois unha chea de anos facendo cómic. Inda así, de cando en vez, un patina. Entón, eu tiña esta primeira versión da páxina. Con esa versión, que unha conversa entre Fidel Neno, o médico, estou para a Guerra Civil, empeza a haber represalias, dille que ten que marchar, era un, pois é, un médico ilustrado, tal, non sei que, que estaba ali destinado no poviño, tal, non sei que. Entón, era onde Fidel ia ver de cativo na biblioteca do médico os libros de natureza, de mapas, que eran os que lle fascinaban. Entón, ten que sair, ten que deixar a casa, e, bueno, ten esa última conversa con Fidel e dille, bueno, deixoche o cuidado da biblioteca. Cuida que non a estraguen, tal, non sei que. E, bueno, é a conversa que vai tendo lugar hasta a última viñeta onde hai un diálogo entre os dous personaxes. E cando xa tiña feito todo, é dicir, aí cheguei a última, con branquiño, xa vedes que aquí me viñera moi arriba, aí moita cor, por ali, e de repente dixen, aí non me cabe o diálogo. É dicir, ou lle tapo a cabeza ao médico, ou lle tapo a cabeza a Fidel, é dicir, é unha aberración. O lógico tería sido recortar esa viñeta, ou facela parte e despois montalo digitalmente, pero, bueno, estaba tamén así un pouco, e dixen, vou na debuxar de novo. E entón, fixen a segunda versión. Xa vedes que aquí non estaba tan arriba, que xa metín moita menos cor, xa fun máis ao que tiña que ir, e efectivamente xa na última viñeta, a separación entre Fidel e o médico era abonda para meter os textos. Con isto o que vos quero dicir é que ese proceso de realización do cómic está sempre na corda frouxa. Inda que teñas 40 anos de profesión, un lote de libros a espalda e tal, a posibilidade de meter a gamba é constante. Entón, é un proceso moi longo. Ardalén foron 3 anos e pico. Hai que pensar que un libro medio, pois eso, de 64 páxinas, nunca leva menos dun ano de traballo para un debuxante. Entón, ao longo de todo ese tempo, canto máis se dilata o proceso, máis posibilidades tes de cometer erros, evidentemente. Canto máis curto, hai menos posibilidades. Entón, bueno, é un traballo constante de revisión. Tes que estar revisando constantemente o que xa tes feito, porque moitas veces detectas cousas ao cabo de 2 meses de telo rematado. E esta foi xa a versión final desa páxina. Bendito digital tamén, que nos permite, xa cando non estamos dispostos a machadas como de repetir directamente, vos falaba de que xa estaba pola páxina non sei canto, moito máis adiante, estaba nesta páxina, que non recordo o número, pero debe ser como a 50 ou a 40 e pico ou a 60. Entón, decateime que detrás de Fidel vese o moble este con andeis e está a Estrela de Mar no primeiro, a Buguina no segundo e o terceiro, pois, sin nada así que chama a atención. Entón, eso, unha luceciña así perto daqui da amígdala que me di, ui, eu isto estou no debuxando sempre así. Entón, funme a esta outra páxina, pois eso, que era pois como a 10 ou a 12. Entón, vexo o moble e ten 1, 2, 3, 4 andeis. Vale. Aí medrou e aquí encolleu. Aquí tiña 3 nada máis. E ademais aí, a estrela está no segundo andel. Bueno, poderíamos pensar que eso acontece. Xa sabemos como somos todos, e que non sexamos amantes da orde, normalmente as cousas as temos nun sitio e é raro que as movamos moito, non? Pero é que na cuarta viñeta Fidel colle unha buguina inmensa que é pura prestidixitación, porque non está en ningures. Entón, fixadevos o cúmulo de cousas que había
en simplemente dúas viñetas. E estaba aquí xa na páxina 50. Entón foi cando me fixen os debuxiños que vos amosei ao principio. Onde está a estrela? Onde está a buguina? Onde está o farol? O farol que aparece ali na outra viñeta, tal. Para que non se me despistara. E entón, aí sí que a solución foi puramente digital. Vedes que está cambiada xa, o moble xa ten 3 andeis, non 4, o original sigue sendo ese. Este xa foi traballo no ordenador e basicamente foi isto. Foi a figura, nin a tiven que redibuxar, foi simplemente, pois bueno, troceala e axeitala a postura de vida e despois sí, redibuxar en certo xeito a parte dos andeis, pero o resto, o piano, a parte de abaixo do moble e tal, sigue sendo case a mesma. Ás veces hai cuestións de montaxe. Tiña esta escena na que Fidel ven a visitalo, a fantasma do avó de Isabela, que é un home que morreu na Cuba dos anos 30, 40, e entón falan de experiencias compartidas. Tal, ten un golfiño, Fidel, non Fidel, senón o trasunto de Fidel, do cal el ten as memorias, as lembranzas, labraba alá golfiños en anacos de madeira, regalaralle un que estiveran embarcados xuntos nun dos barcos ao avó de Isabela. Entón, eu tiña esta secuencia, chama a porta, empezan a falar, pois mira, eu tiña este golfiño que fixeras ti, de repente Fidel ten o golfiño xa na man, está vendo, ai, sí, eu facía isto, tal. Parece que yo volve na última das viñetas desa páxina, Fidel sigue falando e de repente o golfiño sigue estando na man de Fidel na seguinte viñeta horizontal. E unha vez que chega aí, o golfiño desaparece. Que vos vou dicir? Non sei por qué. Se cadra dormir a pouco aqueles días ou tal. O caso é que eu rematei dúas páxinas enteiras. Xa vichedes como era o proceso. É dicir, se cadra foron, pois, tranquilamente 6, 7 días, tal, non sei que. Entón, de repente, vendo, digo, isto non funciona. Isto é unha tolemia. Entón, outra vez, bendito ordenador, xa vedes, collo esa viñeta superior, vai para baixo, e fago unha remontaxe coas outras. Co cal, o avó amosalle o golfiño. Fidel, como xa fai o aceno de que o vai coller, o colle, o mira, sigue falando, mirando para o golfiño, ten o golfiño na man, e yo volve. Pois xa está. Isto, hai 15 anos, era un suplicio. Había, recortar, bueno, un Cristo como este, o que había que facer era as dúas páxinas de novo. No mellor dos casos, se era unha viñeta ou tal, recortabas, encaixabas, tal, bueno, agora, afortunadamente, pois é máis simple. E despois, isto é metade e metade, é dicir, metade manía, metade común. As historias que se contan en cómic non é necesario, non sempre, non digo que sexa unha maioría, pero foronse sofisticando narrativamente, entón, moitas veces van incorporando elementos máis alá da pura viñeta. Unhas veces como material anexo que se vai entretecendo, outras veces, pois bueno, con páxinas destas de documentación que aparecen ou antes ou ao final. Entón, nesta historia miña que se prestaba tanto a xogar con todos esos elementos, eu falaba dos libros de natureza, pensando en aqueles libros maravillosos, pois eso, decimonónicos ou de principios de século, non? Tiñan gravados, non eran fotografías, eran gravados, pero ali en cobre, punta seca e tal, non? E entón dixen, pues veña, vou facer un gravado das baleas. Non é gravado, é
aspecto, tinta china e tal, pero bueno, dándolle aspecto de grabado. Escribín artículos. Tiven lectores, algúns que se me cabrearon moito. Teño cartas de xente dicíndome, pero todo eso é mentira. Claro, sí, que isto é ficción. Claro, pero te o presentas... Claro, moitas das cousas que digo son froito de lecturas reais, efectivamente, falando de procesos neurolóxicos, de como registramos a memoria, pues, incluso un informe médico que hai sobre a saúde mental de Fidel e tal, pero son ferramentas ao servicio da ficción, non é un tratado. Pero o peso que está alcanzando o basado en feitos reais é enfermizo xa. Entón, eu lembro, hai moitos anos, unha peli, non sei se a viche, se chamaba Entre Copas, é unha comedia simpática, tal, non sei que, había un personaxe que era novelista, e o pai dun amigo fálalle con absoluto desprecio do seu traballo, e lle di, pero eu non sei como hai xente que vos paga por cousas que vos inventades. E eu escacharame de risa. Pero agora é real, é dicir, a xente, pero é inventado. Claro que é inventado, como o 99% da nosa bagaxe cultural desde Altamira. Os bisontes de Altamira son inventados, ou pensas que os bisontes eran vermellos e tiñan as patucas así finiñas e tal? Claro que non. Bueno, pois con este era o mesmo. Falo, é dicir, claro, son as boas mentiras, as que están baseadas en cousas reais. Entón, lín moitos libros esos de neuroloxía, de fisioloxía do cerebro, de cousas tal, porque me interesaba moito, entón, iba utilizando toda esa información. Bueno, o cabreo máximo foi con un señor que me escribiu, porque ao principio do libro eu puña dúas entradas, como se foran dun diccionario, falando do Ardalén, o vento que Ardalén, inventeime eu a palabra, non existe o vento Ardalén, pero cando foi a única vez que tive unha idea na ducha. Estaba duchándome e pensei, ar do alén. Oh, que bonito en galego, macho. Porque ademais sirve nos dous sentidos, é dicir, para decir ar do alén, que é do máis alá, pero ar do alén mar, é dicir, porque ven do Caribe, non? Esa, digamos, nube de lembranzas. Entón, ar do alén, buah, niquelao, quedei. Entón, o tipo tamén escribírame, gustoume moito o libro, tal, non sei que, pero fun procurar no dicionario a entrada esa de Ardalén e non atopei por ningures. Pois vale. Entón, facías ilustracións. Era unha falsa revista, entón, pois como non me encargaran a min as ilustracións do artículo, fixenas por min mesmo, de motu propio. Non hai presente, aquí xa me metí en camisa de once varas, é filosofía do tempo, non existe o presente, de feito, todo é pasado ou é futuro, e o presente é xusto o punto de inflexión no que o futuro pasa a ser inmediatamente pasado, tal. Tamén, houve xente que me escribiu, bueno, eso é máis que discutible, tal, bueno, por suposto. E despois, isto é xa o enfermizo. Pero pensade, botei 3 anos con esta historia en riba das mans. Era chegar ao estudio ás 9 da mañá e sair do estudio, salvo para comer ou cando me tocaba a min facer compra ou algún outro deber destes domésticos, 10:30, 11 da noite. Eso é unha das primeiras cousas que lles pregunto a xente que quere facer cómic. Pensáchelo ben. Ti sabes en que consiste isto? Ti sabes o tedioso que é? Ti sabes o tremendo que é chegar en riba da mesa e mirar a página e decir, joder, inda está aquí? E que casi non mudou. Xa sabes todo, como vai responder o personaxe, como vai mirar, que cousas vai facer. Entón, cada quen se busca a vida como pode. É o que agora chamamos o de... bueno, non me sae a palabra. O de perder o tempo, procrastinar.
Exactamente. Pois cada quen procrastina como ben pode. Hai quen se impón que ten que sair a camiñar 15 minutos porque senón non lle ven a inspiración, hai quen ten que beberse tres cafés porque se... Bueno, entón eu perdí o tempo facendo este tipo de cousas. Como eu non tiña ningún libro de natureza decimonónico para poder poñer no medio do libro tal, entón, non, era un atlas, inda por riba era un atlas. Entón, en casa dos meus sogros tiñan este libro precioso de historia natural. Non é decimonónico, pero bueno, ten as características, non, cubertas de tea, todo en dourados, tal, non sei que. Entón, primeiro, modifico, todo isto é digital xa, modifico as cores e tal, borro todo o que non me interesa. Entón, invéntome. O nome, o Atlas Universal, vedes que vai tendo volume, tal, non sei que. Para min, cando rematei de facer todas estas cousas, que vou pasar despois máis rapidamente, o que me quedou a tranquilidade, o problema é que isto se está retransmitindo, e, por tanto, pero bueno, coa boca pequena. No momento en que non poda vivir do cómic, vivirei da falsificación. Todo isto ocultaba ya a miña muller. Claro, si ela sabía que me pasara toda unha tarde inventándome a cuberta dun libro, claro, a pregunta era obvia, por que non debuxas páxinas? Como lle vou explicar? Necesito facer unha tontería para poder seguir debuxando as páxinas. Entón, todo, os billetes, precisaba un pasaxe no barco que iba xusto ademais de Coruña a Habana, que todo eso é histórico e tal, pero fun buscar, non había en toda a rede ningún billete da compañía transatlántica que era o que operaba. Entón atopei da mesma época e tal este outro que era dunha compañía italiana. Entón vin como era, entón, primeiro, papel destes vellos que tes por ali e tal, escaneo e xa teño o fondo. Pois ala, invento todo o billete, lle vou poñendo as letriñas dunha manuense daqueles que había mentre se facían as cousas a man, 135 pesetas, porque era o que costaba unha pasaxe de terceira clase, a compañía transatlántica, co seu logo, que era así, o vapor Habana, o cuño, vegades os cuños están, hostia, todo, está todo. O diñeiro, os indianos cubanos, a xente, bueno, indianos non, os pobres, os que iban ali a traballar a Cuba, mandaban o diñeiro a casa por letras de cambio, non había outro xeito. Entón, os capitáns de barco eran depositarios notariais, por decirlo así. Entón, o tipo iba ao banco, asinaba ali unha letra por 3 pesetas, por 5 pesetas para enviar para España, se facían 3 exemplares, un quedaba nese banco, os outros 2 lle daban ao capitán do barco, o barco chegaba a Coruña, ia ao que fora, que era o banco de ultramar en este caso, isto soubeno a través do Banco Pastor, que era un dos poucos que operaban naquela época. Entón, no Banco Pastor depositaban as outras 2 copias e unha lle mandaban a quen recibía o diñeiro. Podían pasar 3 meses desde que se emitía a letra hasta que o cobraba. E desta, no propio Banco Pastor non puideron darme modelos da época, pero déronme modelos máis ou menos semellantes dos que funcionaban. Tamén con todos os cuñiños, as asignaturas e tal. E aquí xa, isto é enfermizo, decidín que cada personaxe tería a súa voz. Entón, a voz no cómic é a tipografía que utilicen. Entón, fixen unha tipografía, non collín por aí, non, fixen unha tipografía para cada personaxe. Que un coñazo! E ademais, non só un coñazo, senón é moi bonito que te traduzan os libros. Entón, se te traducen a francés, ix, hai un par de letras aí, as A, O, xuntas e tal,
pero vais a traducir ao danés. Hostia, perdón. Xa non digamos linguaxes destes, pois serbio ou tal. Entón, tiven que acabar facendo os alfabetos completos, é dicir, con todos os símbolos ASCII que se utilizan. Co cal, non sabía o que estaba facendo, claro, eu facía ali un ringorrango, pero a saber que representaba cada un deles. E isto é simplemente o exemplo dunha, despois fixen ilustracións alrededor do universo de Ardalén, e esta en concreto pues, representa un pouco o proceso común que facía con todos os debuxos. Primeiro ese debuxo a lápiz, que pasaba despois a este papel tintado, o Canson mi tintes, que é un papel que ten cor xa, porque gustame meter os blancos por min mesmo. Ese primeiro traballo con lápices de cor para entonar, as primeiras augadas con acrílico moi acuarelado, e despois xa a matización con pincel xa máis seco e máis pastoso hasta chegar pois a versión final da imaxe. Isto con todas as viñetas. Cada viñeta do libro das 256 páxinas, así. Pero é o meu caso e o de calquera autor de cómic. O mesmo, faga o ordenador ou faga, decir, poderá haber certas diferencias. Eu sigo léndome a primeira lectura que fago normalmente dun libro de banda deseñada de cómic, como moito me dura 2 horas. E cando remato, sempre penso, manda carallo, que me liquiden 2 horas o traballo deste tipo que botou entón. A segunda lectura sempre é xa máis pausada, intentando ver xusto todos eses procesos que eu sei que están detrás e que por eso me apetecía que coñecerades. E xa, o último é unha pura anécdota por rematar así con unha humillatio propia. Eu estaba moi arriba con esto de Ardalén, escribín esta historia, 256 páxinas, non sei que, e dixen, e ademais aquí vou impoñar. Todas as edicións do mundo van ter que ter o mesmo formato, é dicir, tamaño, tapadura, tal, non sei que, o mesmo título, non se pode titular de outro xeito que Ardalén, non me importa se en suajili ou en chinés, pero vai ser Ardalén, e van ter toda esa mesma cuberta. Era quitarme esa espiña tonta que temos sempre de que cambiaronme a portada en Francia, mira, poñen esta outra, é moito peor, cambiaronme o título, onde se chamaba Buscando o tesouro, agora lle chaman o tesouro perdido, e a min me parece que é moito máis importante, bueno, esas cousas que nos parecen trascendentais. Entón, esta foi a cuberta que impuxe. E todos foron tragando, truco, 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 truco. Como era un libro gordo e tal, pensouse en facer moitas multiedicións, é dicir, dunha única impresión se fixeron as edicións de moitos países cambiando simplemente o que era a impresión do texto en negro. Hasta que chegaron os franceses. Entón, os franceses, que xa sabedes que levan moi ben isto da polités, deixaronme desbarrar todo o que eu quería, tal, non sei que, entón, moi habilmente, un día me chamo e Miguel, mira, podes venir por París la semana que viene, e así revisamos ya todo el material que está la edición. Ah, moi ben, pois perfecto, vou para lá. Eu pensando, pois eso, nun paseo. Chego ali, e entón o que me atopo é unha sala destas de xuntas, hai un montón de xente que eu non coñezo de nada. Ata aquel momento, eu, cando falaba cos meus editores, falaba co meu editor, a miña editora, e como moito, un asistente ou grafista que viña a falar da tipografía ou tal, un lote de persoas. Comigo a miña editora, ah, Miguel, oh, fulano, e me empeza a presentar. Fulanita de tal, responsable de área noroeste, grandes superficies. Menganito de cual, responsable de medios de comunicación non escritos. Todo xentes
de marketing, de ventas, tal, e tón de repente ela dá dous pasos atrás e ali me deixa diante dos leóns. E isto, entón, esa portada non funciona. Hostia, e tive sendo, eu sou o que vende no Carrefour. Estou recoñecendo o meu comportamento clasista en ese momento, porque era, hostia, que me ten que decir a min este tipo que non funciona a portada? Por que non funciona a portada? Ten moito azul. Joder, facho 40 anos pintando para que me vellan a decir que ten moito azul. Como que ten moito azul, joder? Si, sí, ten moito azul. Eso non vende. Entón, non, a ver, aí o que tería que verse as baleas, así, todas coloridas. Joder, é unha sorpresa que aparece na página 30 e pico, se a pos na portada, ala vai a sorpresa. Eso, non, non, as baleas nin de coña. Pó, é que isto é unha tristeza. Un bello na portada, pequeniño, aí tal, cunha caracola nas mans, uns peixes horrendos, os peixes eses, joder, son, claro, son peixes avisais, eu, pó, non, non. Todos, sí, sí, non funciona, non, non, no, por aclamación popular. Pero entón, non, hai que meter vermellos, vermellos, amarelos, tal. Pero é que a historia non vai disso. E ademais, pois se non poden ser as baleas, aparella na cama. Eu, joder, pero se aparece nunha viñeta, nunha paxia de 256, como vou meter eso? Pff, é que son todo problemas, é que así non vamos conseguir, tal. Entón, claro, van explicando. Mira, e que FNAC comprometeuse a poñer o libro en vez de lombo, a poñelo de fronte durante un mes. Entón, se ti estás a 10 metros paseando pola FNAC e tes esa mancha azul, non a ves. Pero se son vermellos e amarelos, o ollo se fixa. Claro, eu aí empecé a pensar, bueno, esta xente... Pero o que se me vai polo garete é a miña concepción de honestidade, de que teño que facer unha cuberta, que lle digo ao lector o que vai a topar dentro e tal. Bueno, foi unha dura negociación para chegar a esta portada. Hai uns pouquiños de amarelos, bueno, vela, vale. Ah, Os peixes vedes que metín uns máis coloridos, deixei este de diante porque non podía renunciar a todo. Entón, bueno, a parella... Noutro momento, dixenlles, bueno, a parella, vou non poñer a él co pelo oscuro, porque, descontextualizado, un vello co pelo blanco, cunha mula tal, vai parecer aquí un canto ao despiporre, non? Entón, perde toda a poesía que ten a historia. Bueno, vale, este gustoulles. Era alucinante, porque claro, me decían, claro, o que non entendemos, se está debaixo do mar, o paisaxe é africano, eu, joder, as palmeiras tamén as hai no Caribe, non é, non é un paisaxe africano, é a referencia a esa outra vida que supostamente o personaxe tiña no Caribe. Ah, bueno, vale, esta lles gustou e foi a que pactamos. Foi un chisme deste de pezas de dominó. As primeiras edicións saíron a venta, foron vendéndose, a única que tiña esta portada era francesa. Entón, sistemáticamente, iban chegando os correos electrónicos de todos os editores. Esgotamos a primeira edición, estamos preparando a segunda, non queremos a portada original, queremos a portada francesa. Todos, todos. A única que quedou coa portada original foi a galega, que, por relación persoal cos editores, pois, non sei se, porque non querían xa... furgar na ferida ou porque realmente concordaban conmigo con que era a portada máis axeitada, pois respetamos a portada original primeira. Bueno, isto foi o proceso completo. Cheguei ao marxe que Noelia me dixo que podíamos pasarnos da hora, que foron 10 minutiños máis. Nada, moitísimas gracias por vir ata aquí e por aguantar toda esta chapa. Si vos axudou, se xa coñecíades todo este proceso, sinto moito que aguantarades, dúas persoas das que están sei que o coñecían, entón, pois bueno, eles viñeron voluntariamente, así que
Moita pena non me dan. Xa os invitarei a un café ou unha cervexa e saldaremos a conta. Se o resto vos axudou e non coñeciades, pois bueno, entender mellor esa mecánica e disfrutar un pouquiño mellor incluso do próximo Asteris que leades, porque basicamente faise do mesmo xeito, pois xa me darei por contento. Para os que nos ven desde casa, pois moitas gracias tamén por ter aguantado todo este tempo e espero que non teña sido moi pesado nin aborrecido.